Aquí me tedes, estou facendo a quiniela, a ver se toca. Son 15 casillas e 3 posibilidades en cada unha delas. A verdade é que non é nada doado acertar. Hai dúas cousas que poderían permitirme ter éxito con esta quiniela. Unha, ter moitísima sorte, o cal dubido, ou dous, ter certos coñecementos de estadística que me permitan facer de forma moito máis intelixente esta quiniela. Hoxe, imos a falar de matemáticas, pero non só das matemáticas da vella escola, esas que se nos deron tan mal e que se nos siguen a dar tan mal, senón das matemáticas aplicadas á vida real. Doutora Otero, esta para min é unha entrevista moi especial porque xa sabe vostede que o meu pai é matemático. Sí, sei, no. Ademais, un bon matemático. Vamos a empezar por que non nos gustan tanto as matemáticas. Por que non nos gustan tanto as matemáticas? Bueno, eu non teño esa apreciación, porque, desde logo, no meu ámbito hai moitos rapaces que veñen á facultade a facer moitas actividades que das que solemos facer ali, e a verdade é que as matemáticas se lles encantan, e cada vez veñen máis, con lo cual eso non é unha apreciación, é un pouco cateórica. Vou contar o que lle ocurriu a unha colega miña con un fillo, que era un fillo que comía de todo, era un fillo desos que calquera mai pois desexase a ter, e comía de todo, e además con gusto, hasta que chegou aos comedores escolares. E entón, nos comedores escolares, un día chegou a casa e empezou a apartar a verdura. Entón, apartou a verdura e lle dixo a mai: como estás? Que estás facendo agora neste momento? Dice: mamá, tú non sabes que a los niños non nos gustan as verduras, pois igual as matemáticas. Nós temos esa fama de que non lles gustan as matemáticas, entonces parece que deben de non gustar. Pero sí que hai que presentalas de unha forma moi amena, desde a máis tierna idade. Pois por que custan tanto as matemáticas? Pois por que custan tanto? Bueno, porque creo que hai que ter unha moi boa base de matemáticas desde o inicio, pero a boa base de matemáticas pois se consigue con actividades que fagan ver os conceptos claves que hai nas matemáticas, en actividades que sexan da vida diaria dun neno e que podan interesar ao neno. É dicir, cando ti interesas a un neno e o motivas e o enganchas, despois será moito máis fácil pois poñer as matemáticas na súa vida. Todo empeza na escola, entonces? Eu creo que sí, empeza na escola. Precisamente agora acaban de aumentar unha hora máis de matemáticas en quinto e sexto de primaria. Que lle parece a vostede esta medida? A min pareceme moi ben, pero tamén teño que decir que hai que repensarse como facer en esa hora ou en casi todas as horas que temos de matemáticas. Temos un profesorado aquí en Galicia de secundaria e primaria e de infantil moi preocupado por ese tema, e están pensando en cal é o mellor xeito precisamente de introducir a estes rapaces para que efectivamente as matemáticas sexan unha cousa de base. Matemáticas é unha ciencia un pouco acumulativa, se non coñeces isto, se non entendes ben isto, o seguinte vai ser moi difícil que se entenda. Vostede é a decana da Facultade de Matemáticas da Universidade de Santiago, unha facultade moi prestixiosa. Moi prestixiosa, sí. Das máis mencionadas nos artigos científicos de España e do mundo inteiro, non? Sí, temos este ano, que saliron fai un mes os resultados do ranking de Shanghai, que é un ranking moi prestixioso, e estamos entre as 75 mellores primeiras facultades de matemáticas de todo o mundo. E non é unha cousa ao azar, hai que pensar que hai 1.700 universidades no mundo, e estar aí non se consigue máis que co traballo, senón hai que ver a probabilidade de que iso ocurra. Incluso tedes o segundo mellor matemático do mundo. Temos os dous matemáticos máis citados dous dos matemáticos máis citados están na nosa facultade. Dito iso,
bueno, esa suerte, non, de ter estas persoas. Dito iso, gustaríame preguntarlle cantos alumnos dedícanse no futuro á enseñanza matemática? A ver, hai resultados deso e dice un 55% dos alumnos non se vai a dedicar á docencia. É dicir, non se vai a dedicar nin á docencia universitaria, nin á docencia pois nos institutos, e iso quere decir que os nosos alumnos están en moitos outros sitios que moitas veces para a xente da calle pois se lles fai raro, non? Donde están colocados. Donde están os matemáticos eses, non? Donde están os matemáticos. Pero outro 45 entonces serían matemáticos Que na van educación. sí, a educación. Gustaría preguntarlle, cantas asignaturas teñen durante a carreira que se dediquen precisamente a como teñen que enseñar as matemáticas? No grado agora non hai ninguna. Antes había na licenciatura, sí que había alguna, pero agora no grado non hai ninguna. Por que motivo? Porque o grado é, digamos, a primeira base das matemáticas, das titulacións de matemáticas, e despois, para especializarse, se necesitan másteres, se fan másteres. Entón, cando tú vas hacia educación, por exemplo, de secundaria, tens que facer un máster para un máster de secundaria, é dicir, aí non se van a poñer máis coñecementos de matemáticas, senón decir ou ensinar como se teñen que dar esas matemáticas. E despois hai outros másters que son máis profesionalizantes. Pero que lle parece a vostede que en 4 anos non exista unha asignatura que lle enseñen a un universitario como ten que enseñar as matemáticas antes de especializarse? Porque as matemáticas, ao final, na escola ou fora dela, hai que estar divulgando e facendo pedagogía constantemente sobre elas. Sí, a mí que no grado non exista ninguna asignatura non me parece grave. O que sí, pois desde a facultade nós facemos propiamente, o sea, non hai, o que si facemos é que os nosos alumnos teñan unha formación integral. E esa formación integral consiste, por exemplo, na divulgación da ciencia. É dicir, hoxe en día é moi importante que unha persona que divulgue ciencias, saiba como facer eso. Entón, nós en eso estamos moi preocupados e si temos actividades que encamiñan os nosos estudiantes para que fagan ese tipo de accións que son moi importantes. Vamos a ver un vídeo. En 1742 el matemático Christian Goldbach se fijó en que los números pares se podían expresar como la suma de dos números primos. Es fácil verlo con números pequeños. El 18 par es 7 más 11, que son primos. El 24 es 5 más 19, que son primos. El 50 es 13 más 37 y así con todos. Dime un número par. El 100. El 1000. 100 es 83 más 17. Y 1000, 521 más 479. Y con números mucho más grandes también, por ejemplo, un número al azar. 7112. 7112 es 5119 más 1993. Primos los dos. La cuestión es que no se puede ir comprobando si todos los números pares son la suma de los números primos porque los números son infinitos. Habría que encontrar una ley que los abarcase todos. Y encontrarla se ha convertido en el problema más difícil de la historia de las matemáticas. Aquí se plantea un problema sin resolver. Un problema que se ven dende o século XVIII. Cantos problemas ten sen resolver agora mesmo as matemáticas? Vamos a ver, este é un deles e además hai un premio no ano 2000 se estableceu un premio de $1 millón para quen o resolvera no 2002 e quedou sin resolver. É difícil. En 1900 Hilbert, no ano 1900, o matemático Hilbert foi capaz de mirar as matemáticas en todos os campos da matemática e decidir cales eran os 23 problemas que, digamos, iban a ser as futuras líneas de investigación no século XX. E gracias a eso, pois creo que a investigación matemática avanzou moitísimo, non solamente por resolver esos problemas que decía, sino porque aí se crearon moitos métodos e procedementos para resolverlos. Pois no ano 2000, o Instituto Clay, pois un pouco quixo facer o mismo, non?
quixo facer o mismo e seleccionou 7 problemas, que son os chamados 7 problemas do milenio, que tamén, para o que nos resolva, pois hai un premio de $1 millón e hasta ahora hai solamente resolto un. Que cambiaría no mundo se eses problemas estiveran resoltos? Pois, por exemplo, hai un que é a hipótesis de Riemann, e esa hipótesis de Riemann pois, ten que ver, está relacionada pois, con a distribución dos números primos. Se sabe que hai infinitos números primos, pero se pensaba que eran de forma aleatoria, que se secuenciaban de forma aleatoria. Pois non, parece ser que teñen unha pauta desa secuencia dos números primos, ten unha pauta que ten que ver con unha certa función. Coñecer isto, coñecer esa pauta, pois pondría en jaque, por exemplo, a seguridade en internet, porque os números primos, como sabemos, son a base unha das bases da criptografía. Quen non escoitou algunha vez iso de que a paixón nunha parella só dura 3 anos? Agora as matemáticas veñen de ofrecer unha explicación científica á cuestión do amor eterno. Un matemático español, Xosé Manuel Rey, da Universidade Complutense de Madrid, desenrolou unha fórmula mediante unha integral e unha ecuación que amosa por que fracasan moitos matrimonios. No noso país, cada ano divorcianse unhas 400.000 persoas, unhas cifras que son moi parecidas no resto da Unión Europea. A ecuación de Rey está inspirada na que utilizan os enxeñeiros da NASA para calcular a viaxe dunha sonda espacial. O que fixo foi modificar o espazo percorrido pola nave por amor e o combustible necesario para o traxecto por un esforzo abstracto que define, por exemplo, como o feito de ter que aguantar a sogra ou os ronquidos. O resultado final do cálculo pon de manifesto que aínda nos matrimonios que semellan ser perfectos, o esforzo que teñen que realizar ambos os dous sempre é maior do esperado, case sempre imposible de asumir. As matemáticas deixan claro por que a chama do amor, que require constante atención, remata apagándose. Outro vídeo. Adam Smith se equivocaba. ¿De qué estás hablando? Si la atacamos todos, nos obstaculizamos y ninguno de nosotros se la lleva. Así que vamos a por las amigas. Y nos ignoran, porque a nadie le gusta ser el segundo plato. Pero, ¿y si nadie va a por la rubia? No nos obstaculizamos y no ofendemos a las otras chicas. Victoria asegurada. Y todos echaríamos un casquete. Adam Smith dijo que para el mejor resultado, cada miembro del grupo debe hacer lo mejor para él, ¿no? Eso dijo, ¿cierto? Sí. Incompleto, incompleto. ¿Sí? Porque para conseguir el mejor resultado, cada miembro del grupo debe hacer lo mejor para él mismo y para el grupo. Un perfecto exemplo de como se aplican as matemáticas á vida real, Pois sí. porque ten moitas aplicacións reais as matemáticas. As matemáticas están en toda a vida, non? Por exemplo, eso parece mentira, pero un problema destos, tampouco alguén que non coñeza matemáticas dirá como pode ser isto? Pois iso é unha teoría de xogos, que é unha área das matemáticas que se masa en predecir e intentar coñecer cales serían as opcións de individuos que están involucrados en distintos xogos e que hai estrategias e hai conflito de intereses, e iso é agora moi utilizado. Hai matemáticas na medicina, hai matemáticas na meteoroloxía, hai matemáticas incluso para saber como vai evolucionar unha lingua concreta como é o galego, unha investigación que vostede está realizando agora mesmo, non? Pois sí. O que ten as matemáticas é que teñen un lenguaxe moi potente e ao mellor un mesmo modelo pode servir pois para estudiar
dúas especies en competición, pero tamén dúas linguas que están en competición e coexisten. Entón, mediante ese modelo, nós o que facemos, o que ocorre hoxe, por exemplo, con dúas linguas que coexisten en un medio como pode ser o galego e o castelán, pois está claro, non? Pero que vai ocurrir en unhos anos? Entón, nós nos plantexamos ese modelo, que estudiamos e vemos cal é a evolución futura. E iso non solamente o importante, que sí que é, a evolución futura que van a coexistir as dúas lenguas, unha delas vai morrer, non solamente iso é importante, senón con estes modelos matemáticos nós podremos traducir certas accións e metelas en ese modelo matemático en forma de matemáticas, estudiar que é o que ocurre con ese modelo e ver como influiría isto que estamos facendo hoxe en día con estas linguas pois dentro de moitos anos. E como lle vai a ir o noso idioma? A noso idioma, de momento, vaille ben, o sea, van a coexistir as linguas, pero creo que temos que facer algunha acción importante pois para potenciar a nosa lingua galega. Vamos a seguir. No sentiste nada. No te importó. Y no soy la única enfadada contigo. El capitán también. ¿Qué? No, a mí no me meta. Tienes razón. Tu teoría de que a mí me da igual morir es incorrecta. La probabilidad óptima de que un ser maximice su utilidad es una vida larga y próspera. Genial. Eso no es muy cariñoso, Spock. No lo entiendes. Es cierto que decidí no sentir nada al comprender que mi vida se acababa. Cuando el almirante Paix estaba muriendo, me uní a su conciencia y experimenté lo que él sentía en el momento de fallecer. Ira, confusión, soledad, miedo. Ya había experimentado esos sentimientos antes, multiplicados exponencialmente el día que destruyeron mi planeta. Ese sentimiento es algo que decidí no experimentar nunca más. Nyota, malinterpretas mi decisión de no sentir como un reflejo de que no me importa. Pero te aseguro que la verdad es precisamente lo contrario. O señor Spock, un home que basa a súa vida no pensamento científico, na razón. Non sei se os matemáticos tamén facedes o mesmo. Os matemáticos facemos o mesmo, pero nós os matemáticos que temos é pois unha forma de ver unha forma de pensar. As matemáticas o que estruturan é a mente para pensar dunha determinada forma. Entón, pois, para tomar decisións na nosa vida, pois, é necesario pois, ter información, esa formación analizala, ver as consecuencias das posibles decisións que se podan ter, e iso se consigue gracias a unha boa formación matemática de base, sexa para os matemáticos, sexa para calquera outra persona. Pero está claro que a razón non pode estar separada da emoción, non? Hai unha mente que pensa e outra que sinte, e esas dúas nin poden nin deben estar por separado. Pero este personaxe da película viña de outro planeta donde non era el un espécime concreto, Sí, no seu sí. planeta eran todos así. así. Había, o que falábamos antes, cultura matemática. Habría cultura matemática. Cultura científica, Sí. de razonar. De razonar, sí. Isto non o hai no noso país. No noso país, hombre, eu creo que sí que hai... Quitando fora da tal, Facultade de Matemáticas da Matemáticas. Universidade de Santiago, moito non hai, outra. A ver, creo que sí que deberíamos de ter máis cuidado pois cas decisións que se tomen e ter esas decisións ben fundamentadas. No, falábamos antes, por exemplo, comentábamos antes off the record o que estaba a suceder, o que está a suceder agora. Vimos nun mundo no que nos están bombardeando constantemente con noticias económicas, que decir do tema das preferentes, desa xente que se enfrentou a un banquero que sabía moito mal da economía. Quizás se houvese unha cultura matemática non sucedería o que sucedeu neste país. Eu creo que sí. A ver, a cultura matemática, isto é unha cuestión que se ten que adquirir na escuela. E un momento, e precisamente iso é o que temos que potenciar hoxe en día na escola, é dicir, que o que temos é que digamos, entrenar o noso pensamento para tomar as boas decisións. Entón,
Iso como se fai? Pois a través de actividades matemáticas. Iso se fai a través de actividades matemáticas. E desde logo iso nos faría moitísimo máis libres, porque estaríamos un pouco ter un pensamento en matemáticas, que son ademais matemáticas básicas, non se necesitan estudiarlas en ninguna universidade, non? Senón con esas matemáticas básicas o que nos poderíamos é decidir por nós mesmos, é dicir, cando se nos presenta pois un produto, non, de bancario, pois analizar cales son as ventaxes dese produto ou cales son as desventaxes e poder decidir libremente pois se nos interesa ou non nos interesa. O máis prestixioso dos premios á labor intelectual humana esqueceuse das matemáticas. Alfred Nobel non incluíu esta disciplina no seu testamento. Si a literatura, a medicina, a física, a química e a paz. A que se debeu este raro descoido? A historia deixounos dúas versións. A primeira é máis romántica, falanos de ciúmes. O inventor da dinamita puido pialas intencionadamente logo de saber da infidelidade da súa dona cun prestixioso matemático. A lenda nunca se puido probar. A outra teoría basease nunha hipótese máis sinxela. Exitoso home de negocios, enxeñeiro e químico, Nobel só tivo en conta aquelas disciplinas que, ao seu entender, máis práctico, beneficiaran o progreso da humanidade. Afortunadamente, o canadense John Fields tapou este oco en 1936, aportando os fondos para as medallas Fields, consideradas os Nobel das Matemáticas. Vostede falaba antes de divulgación científica, gustaría preguntarlle por los artigos científicos, por o xeito que ten a comunidade científica de puntuar, vos que por unha parte está os artigos científicos, onde aí gañades méritos, pero sin embargo, ahora de divulgar a ciencia tan necesaria, como comentabas antes, non se valora. Iso non se valora. O noso traballo parece que, digamos, quen se quera dedicar tamén á divulgación científica, bueno, pois que se meta, pero non é unha cuestión que se nos valore no noso currículo, efectivamente. E creemos que iso é fundamental, e de feito, por eso decíamos que tiñamos este tipo de actividades na Facultade de Matemáticas para desenvolver esa habilidade, non, de divulgar. Temos un concurso, que agora me acordo, un concurso que é, explicoche Matemáticas 2.0. Pois os rapaces, tanto da universidade como do ensino medio, teñen que facer un vídeo de 2 minutos de un concepto matemático. Creo que con ese tipo de actividades nos podremos influir en que os nosos futuros matemáticos, médicos, biólogos, pensadores, pois podan facer unha divulgación mellor. Último vídeo, esa última cuestión, para que a xente se dé conta do importante que poden chegar a ser as matemáticas. Temos aquí este vídeo. Ya está, ha vuelto a empezar. Un momento, son números. Ha sido un 3 y el anterior era un 2. Están en base 10. Empecemos a contar y veamos hasta dónde llegamos. Es un 5. 1. 7. Números primos. 2, 3, 5, 7, todos son números primos. Es imposible que sea un fenómeno natural. Bien, no nos pongamos nerviosos y saca el archivo de Vega. Eso no tiene sentido. El sistema es demasiado joven, así que no puede tener planetas. millones de años. No hablar de distancia, menos aún de civilización tecnológica. A película Contact. Se algún día temos un contacto extraterrestre, terá que ser mediante as matemáticas. Mediante lenguaxe e matemáticos, eso seguro, Pois as matemáticas, as matemáticas están aí no mundo. E por que están aí no mundo? Porque as matemáticas o único que fan, o linguaxe matemático, é describir conceptos e pautas que están no universo. Por exemplo, tanto en Exipto, nos 6000 antes de Cristo, como os mayas, ou en calquera outra civilización, tuveron a necesidade de contar. E é o concepto de contar. Pois o concepto de contar, en un sitio, pois apareceron os sistemas decimales para contar, pois os mayas, por exemplo, ou os egipcios a un lle poñían un trazo, o 10 era
unha ferradura ao revés, o D100 era, creo que era unha corda enroscada, os mallas pois eran con puntos e con rayas, pero o concepto de contar é o mismo. Entonces, nós sabemos que estos querían contar e estos querían contar. Entonces, esos dous lenguaxes, ao final, é o concepto. Entonces, sabemos que estamos facendo o mismo. Pois, se entre distintas civilizaciones que non se veían sabían contar e sabían escribir os números, se houbera vida inteligente en outro planeta, aí estarían contando tamén, ou medindo, ou facendo algo, poñendo en linguaxe. As matemáticas o que fan, o linguaxe matemático é describir todas os conceptos e todas o que están no mundo que nos rodea. Decía Leonardo da Vinci, decía, non hai ciencia que se precie se non involucra as matemáticas. Pois a importancia, digamos, e a potencia que ten as matemáticas. Última pregunta, Sam. Un desexo para o futuro das matemáticas, para quen as enseñades e tamén para que os que veñen aí as van a aprender. Pois un desexo, pois que precisamente se valore as matemáticas en toda a súa potencia, non? Que eso que comentábamos antes, dese odio hacia as matemáticas, que xa non o tiñamos que repetir nunca máis, e que se vexan as matemáticas como a utilidade, a gran potencia e utilidade que ten pois para a nosa vida diaria. Para a nosa vida diaria non se necesitan ser matemáticos para poder aplicar as matemáticas e mellorar nos nosos retos diarios que temos hoxe en día. Doutora Otero, moitas gracias. A doutora Otero marchou algo disgustada. Esqueceu comentar algo moi importante. Quería añadir que no ano 2050 a poboación mundial alcanzará a cifra de 9.000 millóns de habitantes. No futuro vamos a ter que saber administrar moi ben os recursos naturais e para elo van a xogar un papel fundamental, as matemáticas. En canto a nós, queremos rematar este programa cunha cita de Isaac Newton, un dos pais das matemáticas que descubriu o cálculo intentando ofrecer unha explicación ao movimento dos planetas. El dixo, o que sabemos é unha gota de agua, o que ignoramos é o océano.